caminan, respira la magia, enciende tu día. Abre la puerta sin pausa, sin prisa, despeínate el alma, la bola, sonrisa. 11:30 da mañá, aquí xa hai movimento, que é o que estamos agardando. A que venga el santo de la iglesia parroquial de Santa Eulalia hacia arriba y dar el pregón y empezar con el agua. Os ánimos como están? Caldeados. Vexo vos así con cara de que vos gustan as procesións. Por eso vinte. Claro, caray. Venimos a ver la procesión. A procesión. Que sale de la iglesia y que, o sea, sale de la iglesia. Hola, Marisa. Vos supoño que sodes dos que pasachedes toda a noite en pé. Casi. A mí dixeronme que tiña que vir equipada. Veño aquí ca miña pistola, bueno, da última xeración. Podo poñerme xa a disparar ou ainda non? Non, hasta que chego o santo, lea o pregón o pregoeiro, bote o primeiro caldeiro de agua e despois sí. Son xa as 12 menos cuarto da mañá, non? Vemos que hai ambiente, que agardamos aquí? A que venga el santo. E ti con quen ven? Con as fillas. Llevamos un neopreno con un bañador En a cabeza que levades? unas gafas, Vexo vos equipadas como a min. Que é o que traedes, a ver? Para a festa da auga. una pistola, E que máis? de Madrid. Anda, de Madrid para a festa da auga directamente. E como agardades pasar hoxe? Pois ben, vengo de Rumanía. De Rumanía. Agua. Directa para a festa da auga. Sí. Que vamos a pasar pipas. Hace un poco de calor aquí, cuando caminas tiembla la tierra, algo explota muy dentro de ti, cuando respiras el mundo da vueltas. Agardamos polos pregoeiros, como sempre, é sorpresa. Non sei se nos pode dar algunha pistiña. Nada, totalmente hasta a última hora é unha sorpresa. Que é o que van facer aquí logo? É dicir, que fai un pregoeiro na festa da auga? Dalle a benvida ao comenzo da festa da agua. E que lle desexamos aos vilagarciáns hoxe? Moita agua e agua. Seguro que nos sabes decir como deu comezo esta macrofesta da auga. Pois creo que a historia di que cando iba levando o santo era un día de moito calor e a xente estaba asfixiada e desde os pisos tirabanlle auga e ano a ano foi crecendo ata chegar a esta magnitude. E mira o que conseguimos. Os integrantes dos ingleses Ruby Group son os encargados do pregón, non? Sí. De escoltar a San Roque ata a capela. A San Roque e a banda, efectivamente. Vaya honra. Absolutamente. E sempre estamos cando Vilagarcía nos necesita. E que lle desexamos aos vilagarciáns nun día como hoxe? Festa e amizade, é o único que necesitamos. O resto ve solo. Ven aquí que